gente, aquí estamos para despedir esta serie de estos vídeos cos que puiden encher esa ferramenta de YouTube e a miña conta de Instagram ao longo destas 4 semanas en un día. Nunca pensei, a louca, cando comecei no día 2, que podería chegar ata o día 30, rematando o mes, cumplindo con ese reto de trasladar a esta ferramenta audiovisual esos fíos con esos chíos que resumían ese top 21 de entradas máis vistas, máis lidas, que conseguín traducir dende hai 2 anos, levo traducindo do meu blog en castelán Una bióloga na cocina, a ese momento destacado do meu Twitter. Esas recomendacións nos vendres deses libros de divulgación científica feita en Galicia, pois as editoriais, Editorial Galaxia, Editorial Alvarellos, Editorial Xerais, que apostan pola divulgación científica escrita en galego, por todo ese coñecemento, esas pílulas que deixei. Algunhas repetían un coñecemento do que xa falei no, na canle, no Cociñando Conciencia, outras non. Xa puido mollar un pouco que algunhas gostastes delas na versión da canle do YouTube. Subirei ata rematar esas 21 para que queden aí nesa lista de reproducción. Xa vin tamén que destes lle moito apoio dentro do que xa sabemos que supón o apoio que me podedes dar. Son unha conta ben pequeniña, pero botolle moitas gañas, moita ilusión a todo o que me propoño. Este reto foi moi difícil, non sabedes ata que ponto, pola situación persoal. Estou moi, moi, moi agradecida, moito obrigada a todos vós, a mí mesma por conseguilo, por chegar ata aquí, rematar hoxe esta serie, porque quede este coñecemento aí para quen o poida usar, empregar, compartir cando queira, ou ensinar, ou facer del o que queira, que para iso fago, comparto, eu difundo o meu xeito, que agardo que gostades del. Eu disfrutei moitísimo, foi unha vía de escape, de fuxida da vida moi, moi importante para mí, nun momento moi, moi difícil. Así que grazas, ainda que non derades apoio da Graciñas igual, compartades ou non, Graciñas igual, calquera que este ao outro lado da pantalla escoitándome, Graciñas, obrigada. Xa só con facelo, con telo aí, con verme, xa foi para min unha grande axuda. Así que nada, agardo que o ano que ven a vida siga permitíndome compartir con vos coñecemento, ou compartir con o mundo, con internet e con esa rede das redes, o coñecemento que eu axe máis interesante, ou que eu considere que deba compartir, que me siga permitindo tamén trasladalo a outros formatos e contribuir a que esta sociedade xa máis crítica, máis libre, teña máis coñecemento, xa máis culta. Lembrade, coas recomendacións literarias non era en vano, non somos nen de ciencias, nen de letras, somos persoas cultas, porque a ciencia, as letras, o teatro, a poesía, a narrativa, calquera forma, as artes escénicas, a danza, o show, é cultura. E precisamos da cultura para vivir, porque non hai mellor vía de escape. Así que loitemos por unha educación pública, por unha sanidade pública e por unha cultura pública segura, que teña apoio suficiente. Dende aquí, en todas as miñas canles, sempre teredes difusión da cultura, literatura, música, danza, arte, calquera delas, porque sen cultura non seríamos o que somos. Apertas fortísimas para todos, obrigadísima, e vémonos, se cadra no seguinte, non o sei, un decálogo enorme para todos, e vémonos cando poidamos.